realizada pola Asociación de Empresarios en colaboración co Concello de Santa Comba e a Diputación da Coruña. Tras 2 anos de traballo, en actividade justificada por la pandemia do coronavirus, teño o placer de presentar esta terceira beca do autónomo, que simplemente é un motor económico e promocional para o noso municipio. Comentar que esta iniciativa non está inventando absolutamente nada, simplemente estamos tomando a relevo as antigas directivas que sí que nos ayudan moito por estas feiras, aos centros da Rosalía Teresa, a antiga presidenta e a outra. É un placer, non só como presidente, sino a nivel personal, pues ver como empresas de todas partes de España, como son de Valladolid, de Madrid ou de Salamanca, deciden apostar no noso municipio e pasar unha fin de semana con nosotros. Nesta feira participan 90 empresas dos sectores da automoción, artesanía, comercio, hostelería, alimentación, etc. Vou pasar aos agradecimientos que vamos a tener moito e agradecer a colaboración de Santa Comba, que a verdade que sempre que nos visitamos están aí, e en especial a promoción civil. Aquí sí que quería facer unha mención para ben, pois non nos pode acompañar, pero bueno, a persoa que sí que nos dá moita tranquilidade. Un agradecimiento moi especial a miña directiva, que está por aí, que son os que van aquí ali, e os que aportan diariamente ideas para que cada vez nos podamos preparar este tipo de actividades. Un agradecimiento moi especial para Nani, que leva 18 anos con nós, e para César, que foi unha colaboración nos últimos meses. Por outro lado, quería agradecer aos padriños, as 5 empresas que apadriñan este evento, e aos enagios que teño o placer que nos acompañan, como son Gestoría Reina, Asesoría Raso, Ciberrecambios, Fondos López e Reales Unidos. Para finalizar, sin máis dilación, quería mandar, como se que hemos tenido reunidos aquí, a varios representantes políticos, do Grupo Socialista, do Grupo Popular. Quería comentaros que si me seguían en el interés, que los encargos todos, claro, los próximos meses, era unha maneira de analizar como podemos mejorar estas feiras. Sabedes, os que levamos máis de 10 anos, intentando instaurar estas feiras nas ordenanzas municipales, que eso podría ser moi beneficioso para todos nós. Vale, unimos entre todos, sentarnos, falar desta ordenanza e intentar que como pouco mellorar esta feira. Sin máis dilación, podemos pasar a palabra a María Posa. Animamos a que Santa Comba somos esa referencia que marca esa gente
actos